Galicia ritos que parecen ser cousa de farsantes. Atención aos profesores universitarios porque, entre outras cousas, vaise falar da súa grafoloxía extraña entre comiñas. En Fene, teatro infantil. Sempre pretendimos traer aquí, digamos que a primeiras figuras, pois non, eles tampouco se movían se lles facíamos vir, pois non sei, digamos que desde Barcelona, para coller o avión, baixarse, dar a conferencia, e pouco menos que casi pasar unha noite no hotel e coller o avión de volta. Daquela pensamos que había que facelo de outro xeito, metendo máis días, metendo máis xente, e metendo, pois en principio, unha selección de temas que unha forma, digamos que casi natural, foi xurdindo por parte da xente que acudía. O sea, nós fixemos como unha especie de prospección para ver, pois se decía que había xente de abondo para poder remontalo. Foi un compromiso que nós adquirimos, que nós procuramos non tanto como para facer océano xa, de ir pouco a pouco, digamos, sustituindo a xente de fora por xente de aquí. Pero de repente, pois, circunstancias, sobre todo económicas, pois nos obrigaron, por unha banda, a cambiar de data, porque sempre facíase no verán, que a mellor época para estar aquí en Galicia, para estar na Coruña, é a máis época en que a xente ten vacacións e pode moverse con máis facilidade. E, por outra banda, pois a ter que variar, digamos, a composición. Nós, en principio, tíamos pensado facelo durante 5 días, e no verán, e, sin embargo, pois nos vemos obrigados a última hora, pois casi ao remate do ano, a ter que facelo a prisa e correndo en 3 días. Profesor Moscovici, se lle parece, imos entrar xa de cheo neste peligroso e polémico tema como é a parapsicoloxía, as meigas, as bruxas, que hai de folclorismo, que hai de rigor científico, que pasa con todos estes temas, porque, bueno, pois falamos sempre das meigas, ese dito popular, eu non creo nas meigas, pero a velas hainas e todas estas cosas, imos ver ata que punto chegan todos estes temas. Ustedes están a participar neste terceiro congreso de Maxia e Bruxería, participan creo que perto de 200 personas, pero son 11 os galegos, máis de 200, pero son 11 os galegos que están a presentar ponencias. Empecemos logo polo principio. Cal é a diferencia entre a maxia e a bruxería? Bueno, efectivamente, está ben planteada a pregunta porque o que non cabe dúbida é de que hai un erro fundamental por parte da xente pensar que son sinónimos, pensar que son a mesma cousa. Ou dunha forma moi sinxela para que a xente entenda, a maxia traballa, digamos que con cousas puramente físicas, con cousas que son evidentes, palpables, traballa, digamos, sobre seres ou persoas. Mentras que a bruxería traballa fundamentalmente con espíritus, demos, ou, digamos, con cousas sobrenaturais que están por encima da capacidade do home, da capacidade física, non, por suposto, da capacidade mental. Sí, profesor Moscovici, voltaremos con vostede, pero porque vostede falaba onte na súa ponencia da maxia branca, da maxia negra, que son esas maxias? Falaremos despois deso, pero ahora imos co profesor Ackerman, porque esta tarde vostede vai falar da transmisión dos poderes sobrenaturais ao traveso da fecundación. Efectivamente, é un tema que levo investigando 10 anos, unha investigación no ámbito na área galega. Porque sempre que se fala do claustro materno, da vida intrauterina, falase dun mundo aparte, un mundo non investigado, un mundo investigado únicamente a nivel biolóxico. É dicir, coñecemos ben a transmisión máis ou menos xenética, coñecemos ben toda a parte, a xerarquía evolutiva dentro do claustro materno ata o parto, pero nunca se investigou o mecanismo mental, é dicir, a comunicación entre a nai e o neno. Que hai de verdade nos antoxos? Que hai da comunicación telepática entre nai e neno e nai, que hai tamén de certo tipo de influencias externas que veñen de fora e que poden influir na conducta do neno. Chamo influencias como pode ser o mal de ollo, chamo influencias como poden ser manipulacións positivas, experimentais, de seres que veñen de outros mundos, chámense extraterrestres, chámense ovnis, etc. Ese é o campo que estou investigando. Un campo, sen dúbida, interesante, pero entonces vostede citaba, decía, os caprichos da muller embarazada e tal. Vostede cree que aí hai unha base ou non é un puro camelo? Hai 3 bases, eu coido que sí, porque a través... Que sí, perdón, que sí, que é un camelo ou que non? Non, que non é un camelo. É dicir, hai 3 tipos de antoxos. O antoxo parapsicolóxico, aínda que isto parece un pouquiño, a moita xente vai suscitar un pouquiño de dúbidas, non, ao respecto e ironía, pero é así. É o antoxo parapsicolóxico que falaría esta tarde dele. É dicir, o que é unha necesidade imperiosa da nai de ter que facer algo sin saber por qué,
unha comida, o típico de Manoliño, quero flan con nata e Manoliño cos ollos legañosos pola noite sin saber que facer. Entón, claro, de onde ven ese deseo? Pode ser que sexa unha transmisión propia. Isto hai investigacións que non son miñas únicamente, é dicir, en Estados Unidos, Alemania, como o Dr. Kimball, etc. É dicir, que pode ser que o neno teña unha necesidade de algo, algunha falta no seu organismo, e que o pida a través dunha comunicación extrasensoria, porque todos temos poderes extrasensoriais e paranormais. O que pasa que, a través da evolución do home, non nos fai tanta falta utilizalos, porque temos o teléfono, temos a televisión, temos un montón de medios. Entón, ese é un tipo de antoxo. Outro antoxo, que podría ser tamén, é o antoxo para chamar a atención, que é o máis coñecido, que é unha especie de antoxo suxestivo e conversivo para chamar a atención. Hai uns cambios na xestación, uns cambios hormonais que provocan uns cambios nas emocións e na forma de ser da xestante. Por lo tanto, tamén unha forma de chamar a atención, unha forma, uns cambios nos hábitos. Un terceiro antoxo pode estar influído externamente, é dicir, algo que incida no neno. O neno, 6 meses de vida intrauterina, isto é moi importante, aos 6 meses de vida intrauterina ten unha consciencia primaria, é dicir, non é unha planta, un vegetal que este aí totalmente só e marxinado e que teña unha vida vegetativa, non, ten unha conduta, ten unha consciencia. O neno de 6 meses pode transmitir, como hai casos de dermografías, hai casos de aparicións de manchiñas na pel do neno, que non son anxioma, non son médicamente instauradas, senón a través da nai, a través tamén do propio sufrimento do feto. O feto pode sufrir e pode transmitir a nai esa emoción de sufrimento. Por iso é un tema que estamos investigando e que intentamos aí manifestar a través da parapsicoloxía. Sen dúbida, un tema interesante. Afondaremos despois máis en este tema, pero ahora queremos preguntarlle a Fernando Madalena pola súa ponencia desta tarde que se titula Os ovnis en Galicia. Cree vostede, por suposto, nos ovnis, non? Pois sí, é unha realidade, non solamente creo eu, senón que xa comparte esta creencia millóns de persoas que atestiguan os avistamentos destas naves. E, afortunadamente, para nós tamén hai unha serie de gobiernos que xa se están a manifestar de un xeito oficial sobre esta realidad, así como determinados ejércitos de países occidentales e de outros áreas geográficas do mundo que están incidindo constantemente en afirmacións de feitos que constatan toda esta realidade. O sea, todo un mundo que se vai presentar aí, un mundo ata agora bastante desconocido, ¿no? Que vai pasar, se existen os ovnis, se veñen seres de outros planetas, non sei, é todo moi complexo, non? Sí, pois eu penso que estamos a vivir un tempo, penso que de sorte para nós, revolucionario en canto a forma de concebir os problemas básicos da vida do home, que penso que van a influenciar un cambio moi forte en canto a maneira de pensar, influído por civilizacións que nos levan millones de anos de adelanto, tanto non solamente no xeito científico, tecnológico, sino o que penso que é todavía máis importante no aspecto humano e espiritual. Bueno, eu quero dicirlles unha cousa aos tres, que isto é máis que nada unha tertulia, o sea que cando non este de acordo se pode interrumpir. Pero de momento é unha introducción, non? Por parte de cada un. Señor Moscovich, vostede como presidente do Congreso e como bruxólogo, a ver, existen as meigas ou non existen? Que é unha meiga, que é unha bruxa, como é? Bueno, vamos primeiro. Para min sí existen. O que pasa que a buscar unha afección tan clariña, decirlle a xente, por exemplo, houbo non hai moito tempo unha enquisa feita aquí por un importante diario regional e arroxou uns resultados moi desalentadores para todos os que pensamos nesto e creemos de verdad. Sin embargo, de verdad, tamén digo que non responde á realidade. Esas enquisas sabemos como se fanse como cando se trata de se un deterxente se vende máis ou menos, se o coche modelo non sei que, esas son válidas. Ese tipo de enquisa faise da mesma maneira, trátese dun produto como trátese dun pensamento, como trátese dunha actividade cultural, deportiva ou que sexa. Daqueles resultados non poden extrañarnos. Por que? Porque nos coñecemos a nosos galegos, a nós mesmos, e sabemos que de entrada un galego preguntarlle si ou non, como se fai, desa maneira tan rápida, a ver,
xa, que conteste é difícil, porque lle din, usted como se chama, donde vive, máis ou menos, a que se dedica, a que nivel de estudios ten, etc, etc, porque iso é o que vai dar ter toda a enquisa para saber os estratos sociais, a formación cultural, etc, etc. Pero de repente xa se lle cae un pouco mal, porque pensa que o inspector de Hacienda un pouco menos. E daquela xa empezan Sí, bueno, as as dúbidas. xa, E de repente que lle diga a vostede nun momento, si ou non, a mellor agarre e di, eso non se leva, se eu digo que sí, dirá, mira, o paspán ese que atrasado vive, e o mellor te contesta que non. Pero vostede cree que existen as meigas? Si, eu creo. Bueno, é que E é esa unha xente meiga. tamén. É que é unha meiga, a ver. Perdón, esa xente tamén, porque xa se xente, lle deran a posibilidade de estar un ratillo falando con ela. Verían como iba a pouco abríndose, e cambiando, e diría, home, pois non é iso que se di así de unha maneira xa demasiado utilizado, de que as hai, a velas ailas, ou a velas ainas, según cada un como quera pronuncialo, pero é que é unha realidade do pensamento auténtico da xente. É que é unha meiga, pois unha meiga, para mí, unha das millóns definicións que vin é unha que acopla os dous aspectos máis importantes desde o meu punto de vista, e é que, incluso pola etimoloxía propia da palabra, é unha meiga é aquela que reúne en sí dúas facultades. Unha é a médica, porque de aí ten un alto componente, e a maga. É daquela reúne dúas facultades interesantísimas, porque, por un lado, como médica, en principio, ao marxe do que pense aquí o profesor Ackerman. Ackerman, o yo ten algo que decir deste tema. Por eso digo que como maga, ou perdón, como médica, cura en principio as cousas que se refiren ao corpo, así dunha maneira global. E como maga cuida ou trata de curar as cousas que se refiren ao espírito. Pois daquela, que mellor conxunción que esa, unha persoa capaz de curar, ou capaz de atenuar, ou capaz de tentar de conquerir que a xente non sufra físicamente ou non sufra psicolóxicamente, psíquicamente, que é moito peor. Eu creo que eso é o sumo da actividade dunha persoa que se dedica a esta actividade, non bruxeil, por suposto, sino como meiga, no sentido que se dáselle aquí a palabra digamos, de bruxa boa, por decirlo de algún xeito. Xa, é que ten que decir o profesor Ackerman a isto, é decir, como se entronca aí o curanderismo, cal é a seriedade do curanderismo, como se entronca ca medicina tradicional? Bueno, a seriedade do curanderismo non se pode diferenciar, se eu coido que é unha mestura como unha paella, non? Donde está entroncado o curanderismo, os sanadores, porque hai que diferenciar o que é o curandeiro, menciñeiro, sanador. É dicir, hai dentro do curanderismo, do campo coñecido por curanderismo, varias subclasificacións, e cada un ten un cometido distinto, como ben explicaba Roberto Moscovich nesta introducción. Efectivamente, entón, claro, ten moita relación, por suposto, porque desde sempre, sexa o que cure o bruxo ou o mago, é dicir, está tendo un campo xexa psiquiátrico ou xexa médico, porque o que vai con que, pois, por exemplo, unha consulta ou un consultorio deste tipo con unha dúbida tremenda, con unha angustia, unha ansiedade, porque cree, ou é verdade, que ten unha mal de ollo, vai buscando, o que vai buscando, espera toparse unha solución, o remate total a súa ansiedade, non? A súa angustia. Entón xa hai, por unha banda, aparte de que poida non poida quitar ou eliminar ese mal de ollo, está facendo unha labor psicolóxica. O efecto placebo. O efecto placebo que existe en todos os campos da medicina, da ciencia, en todos os ámbitos, non? É que é un aspecto, perdón, é que é un aspecto psicosomático. Eu olvidei a palabra, é moi importante resaltalo, eu que pensaba que ibas a decirlo agora, que é unha cousa que a xente entende moi facilmente. Porque eso o que ataca, por decirlo de algum xeito, ataca algunha finalidade boa, é o aspecto psicosomático do individuo. Por suposto. Sí, pero en todo isto... O 85% das doenzas e das enfermidades son de tipo psicosomático. Ata o asma, certas psoriases, a típica enfermedad que non da pel, que aparece con plaquiñas brancas, tamén se observou que ten un gran componente, e que se agrava máis, podese agravar cunha crise de ansiedade ou nervosa, é dicir, o componente psicosomático está aí, non se pode eliminar. Fernando Magdalena, creo que quería falar. Quería puntualizar unha cousa que tamén, no que estábamos falando de todo isto, da influencia que ten sobre o paciente, que a maioría das persoas que recurren ás meigas xa son en último extremo, xa han recorrido normalmente os médicos oficiais, han pasado por os psiquiatras, incluso por a medicina universitaria. Claro, xa van nunha situación límite, nunha situación desesperada. Entonces, a fe
e o poder, non, que depositan na maioría dos casos nestas persoas é tremendo, non? Entonces aí se produce unha Eso sí que tamén é importante o que di Fernando Magdalena, que outro dos aspectos que vamos, hasta agora non habíamos tratado, e é a fe. Pero que a fe hai que ter incluso na medicina universitaria, claro, porque o que vai ao médico creendo que ten arreglo ou non tendo confianza nese médico, está perdendo tempo os cartos. Sí, E ao mellor máis saúde ainda de que levaba. Hai unha estadística en Estados Unidos, sempre dame rabia que veña sempre de Estados Unidos, parece que non aquí, verdad, as cousas todo alá, teñen que vir alá. Bueno, pois hai unha estadística que di que cura máis, isto é realidade, con un estrato de persoas de 500.000 no estrato xeral, non, que fixeron a nivel do azar. É dicir, que cura máis un médico con bata branca cun médico en pantalón vaqueiro e unha camisa a cuadros, por exemplo. E canto mellor e máis caro o medicamento, máis difícil de tomar, ollo, que isto é moi importante, unha hora determinada, por iso tamén certas maniobras máxicas se utilizan, aínda que é importante, como ti sabes ben, unha hora determinada, o cambio da lúa, os terreos que ten que ser unhas cousas, o rabo do vello, un montón de cousas que diun, pero como isto? Es que está influindo nos mecanismos de autocuración, que é o efecto placebo, que non elimina co medicamento, neste senso, farmacolóxico, teñe un poder activo, por suposto. E cumpla a súa función. E cumpla a súa función, como pode tamén ter un poder determinado, certo tipo de amuletos, certo tipo de cousas, pero o componente que a xente teña fe en eso, porque pero que o mal amuleto é sido creen el xa está tallado mellor nun 70%. Por suposto. Pero digo unha cousa, esta pregunta vai pos tres. Cal é a diferencia unha bruxa? Que é unha bruxa en realidad? É dicir, podemos ir a unha bruxa, existe a bruxa e nos pode curar, ou nos pode botar un mal de ollo? A ver, como? Sí que existe, a bruxa existe, evidentemente, en unha denominación así, porque, vamos, eu entendo que, sobre todo a nivel que nos facemos este congreso, que olvidamos de decirlo, es que encime ahora é o momento, de que o facemos a nivel divulgativo, de tal maneira que a xente poida entendelo facilmente, porque non se trata de impresionar ninguén a ninguén de nós, nin de quedar sentar cátedra de doutores ou de maiores conocementos. O que si está claro unha cousa é que as definicións teñen que ser claras. Entón, desde ese punto de vista, repito, a bruxa enténdese aquela que utiliza mal os seus poderes ou os seus coñecementos. Non quer decir que a bruxa sea... A bruxa non é mala nin boa, porque según para quen é ambivalente. Para mí é boa porque se consigo que lle faga un determinado mal a Madalena, por exemplo, pois para mí non cabe dúbida que a bruxa é estupenda, é magnífica, é boa, é boísima. Sin embargo, para él é mala porque os efectos que está recibindo son malos. Agora ben, tamén convén clarexar unha cousa. Ningún efecto prodúcese se non o coñece a persoa que vai destinado. Estamos hablando no caso da bruxería, porque estamos falando de cousas que se fan, que atacan máis que nada a mente. Malamente pode a él afectarlle, pois eu que sei, un mal de ollo que din que eu lle botei a través dunha bruxa, se non lle fago chegar o seu coñecemento que ten un mal de ollo encima. Daquela habilidade está en eso. E aí entramos nun campo que tamén un poquinho... Sí, que había que matizar. Non todo é suxestión. Ai non, bueno. O mesmo que existe a telepatía. E non che vou decir, mira que te estou transmitindo isto. É dicir, eu estou a distancia, que non hai barreiras, non? Nin fronteiras para a mente, a capacidade de transmisión da mente. Eu podo, a distancia, influir sobre ti e facer que, pois, bueno, pois, a facerte chegar a ter unha sensación ao que chamamos en parapsicología telebulia, é dicir, poder influir mentalmente. Isto fan as persoas no cine moitas veces sin darse conta. Míranlle para o cogote a unha persoa que está sentada adiante, ponse nerviosa e darse a volta. Que é iso? Estamos influindo en dous aspectos, o subconsciente e o campo enerxético bioplasmático. Ahora que se complemente como que pasaban as famosas partidas de ajedrez que poñían unha serie de persoas con certos poderes para perturbar a Karpov e Spassky utilizaban precisamente. Isto é unha realidad que xa se está utilizando hoxe en día, ¿no? En este tipo de campeonatos. Sí, como meter agudas extrañas ahora aquí nesta emisión de televisión. Para non desviarnos do tema, que non quería interrumpirte, complemento tamén que a experiencia que hai demostrativa de que unha persona, cando estamos segura de que está dormindo en sono profundo, sobre as 3 da mañán, mediante unha fotografía, un grado de concentración, se concentra en ela, e se ese grado de concentración é intenso e a persona que o fai ten unha mente, pois digamos, un pouco forte, logra despertala. E logo se pode facer unha comprobación que efectivamente esa persona despertou e recibiu ademais tal impresión de alegría, tristeza en función do estado de ánimo do emisor
que este en ese momento emitiendo, non? A iso vamos, o estado de ánimo. Ora, Sabemos hoy, que na parapsicología a emoción, é dicir, salta o fenómeno parapsicolóxico, salta o poder do mago cando hai unha necesidade de que salte. É dicir, se ora estos comeza a arder, a queimarse, automáticamente Imos tocar madera, eu teño unha persoa, non, que teño pois con ela unha afinidade emocional, quero a moito, teño amor con ela, pode ser a miña nai, pode ser calquer persoa, non? Automáticamente, nese momento, se eu penso en ela, teño no meu ánimo as ganas de decirlle algo, ela pode sentir as miñas emocións, pode sentirme a min, pode verme en persoa, e máis, e pode sentir tamén as queimaduras, a dor físico que eu podo sentir se me estou queimando. Por lo tanto, o mal de ollo donde entrábamos, o feitizo, a influencia a distancia, non é únicamente, isto é duro dicilo, pero non é únicamente un efecto de suxestión, como o vudú. Sabes ben que o vudú utilizan dúas formas de vudú. Pondo un boneco cravado con alfileres negros diante da porta da persoa, para que a poida ver, entón, claro, suxestiónase. Pero hai un vudú a distancia, un vudú que a persoa non ten coñecemento de que lle están facendo mal, que iso é máis grave. Por iso entramos nun terreo que... Sí, podíamos decir que se necesita, como ti ben decías, o estado ideal sería de emisor e de receptor, pero tamén hai que ter en conta que unha lei física se pode aplicar no campo psíquico que cunha forza maior se antepón a unha menor. Entonces, unha mente poderosa máis forte pode evitar iso. De capacidade. E máis outra cousa, hai unha cousa que decía ahora Ackerman, falando destas transmisións e destes sentimentos, pois eso dase moitismo nos xemeos, por exemplo. Pois esta xente resulta que de repente a un pasalle algo e outro ten a sensación, pero a sensación física de que lle pasou, que se queimou, volta a mirarse e non encontra queimadura, sin embargo a sinte. E despois neste outro aspecto xa da transmisión a distancia, evidentemente, porque eso non é máis que ir a un sitio que se faga telepatía de verdade, non en plan de broma, non en plan de medios así como fan nas prazas públicas, pero facer unha telepatía de verdade, e vese que efectivamente existe esa transmisión. E como ben decía Madalena, o que pasa que se ao que ten que ser o receptor ten máis forza, pois monta como que en unha especie de barreira por diante e o outro non consigue pasar. Chegados a este punto, eu quería lembrar os temas deste terceiro congreso que reúne a todos os especialistas na Coruña. Os temas son adiviñación, cartomancia, bruxería, ritos fecundativos, poderes sobrenaturais, ovnis, curanderismo, o demo, meigas e un longo etcétera. E de verdade, canto pensan vostedes que hai de verdade e de mentira en todo este complexo mundo? É dicir, hai moita xente que vai a que lle boten as cartas e o que lle di a futuróloga, pois o creen, pero certamente, non? Bueno, realmente, ata onde pensan vostedes que chega a verdade, ata onde chega o mito, o bulo? Eu vou permitir intervir, quizás en primeiro lugar, por unha razón. Porque como eu non son profesional, son, digamos, menos sospeitoso de defender unha causa na que podo estar involucrado. Pero que non cabe dúbida que en defensa dos vos profesionais teño que decir, partindo dun feito, que isto é certo, que estas circunstancias son certas, de que o que está nese programa e toda a xente que está nese programa, sacándome eu, son do mellorciño que hai, o cal non quere decir que en Galicia non existan outros especialistas, e a mellor algún mellor, outros non puderon vir, ese é un tema aparte, e que existen outros temas, ademais desos, tamén é certo. Agora ben, tendo en conta que aí están os millores e que é tratado con rigor científico, que non cabe dúbida, é que todos que están aquí en principio están porque nós entendemos que son honestos, son honrados, son capacitados e desde logo non son farsantes. Pero que sí, existe, me parece que por aí vai a pregunta, existe moita superchería, existe moito falador, como eu decía antes destos que se poñían antes nas praciñas, a vender peines, se comprabas 3 che os daban por 2 pesos, se comprabas 5 che costaban 10 pesos, ou seja que unha simple proporción ves o engano, non? Pois isto é certo, hai moitísima xente que está metida no terreo destas persoas que traballan honestamente, que traballan con seriedade, que desde logo nin están capacitadas, nin cousa polo estilo, e o máis lamentable, que ainda encima atrévense a cobrar moito máis do que faría un verdadeiro profesional. Pero esta xente, estas meigas serias, estas bruxas serias, teñen un poder especial, hai que nacer con un poder especial e despois se fai un, o como é isto? Porque claro, está todo tan relacionado, hai que nacer con unhas características especiales, pero logo influyen unha serie de elementos que rodean a vida de un, como é? A ver, Fernando Madalena.
Sí, eu penso de que as grandes videntes, as grandes sanadoras, as grandes mediciñeiras e meigas son persoas que nacen xa dotadas de unha facultad especial. Esa facultad logo a van cultivando, moitas veces porque xa están nun seno dunha tradición de súas aboas, de súas nais ou de seus pais, que fan que eso vaya aflorando e vaya fortaleciéndose e aumentando esa capacidad de conocimiento que eles teñen sobre os campos onde actúan, non? E aí, Faise tamén, faise. Sí. E Sí, aí bueno, é onde pero- pode entrar o negocio fácil do que, bueno, do Bueno, que sí, pero dá el camelo e tal, porque non? esa persoa o que fai é adquirir unha práctica. Decía outro día unha compañeira, falando destos temas, que ela vía hoxe en día moitos anuncios postos nos medios de comunicación de xente que acababa como que en di de tela na súa sala de espera, xente que acababa de circular, pero non somente pola súa sala, sino xente que facía, digamos, como unha ronda, como un recorrido polas distintas botadoras de cartas, e de repente, pois xa se consideraba capacitada, xa había aprendido 3 ou 4 trangallos, había collido un libro, e xa creía que era unha botadora de cartas. Sí, sí. Empezaba, como sempre, por botellas máis próximos, os conellos didos aos veciños ou a familia, e logo de repente xa puña un anuncio, e xa foi como menos que a doutora en cartomancia. Iso é o problema do Pois ese, paro. Iso é o problema do paro, estábamos observando. Sí, o Conforme paro. avanza a sociedade, vanse buscando novas formas de ganarse a vida, non? Si fora unha forma honrada, eu estuvo a favor, evidentemente, de que calquer persoa poda traballar no que sexa, sempre cando non engañe a ninguén. Sí, sí, sí. Ora, cando utilice algún tipo de método ilícito, non, para elo, o que non sexa un profesional consciente, como sai moi vos, como decía Roberto, evidentemente entramos aí no terreo de que hai moito aproveitadiño que está utilizando este campo, e o malo que é que xa si na medicina hai un mal médico, non pasa nada, porque a medicina xa ten a súa propia enclave, non, na sociedade, o seu prestixio. Pero neste campo non. Neste campo, como haxa alguén que non faga as cosas ben, que vaya, pois, tomándolle o pelo a xente, automáticamente vai a recair... xeneralizan. Efectivamente. Claro. Efectivamente. E daquela todos vos, me refiero neste caso que sodes profesionais do tema, pois resulta que sodes como que hai unha pandilla de enganadores ou unha pandilla de lambos un pouco menos por estilo. Iso que pasa E sempre. ese é malo. Eso é o que hai que denunciar. Nós é outra das finalidades que perseguimos moito neste congreso, e é a divulgación, e incluso, che vou dicir unha cousa, mira, houve xente que veu ao primer congreso. Notábase, nós actuamos dunha maneira moi simple, en canto a que un fai ou un desenrolo dun tema, despois de que fai o desenrolo, pois hai sempre un debate. Permitimos que a xente durante media hora, máis ou menos, pregunte ao que levou a ponencia, porque ten dúbidas, porque non está de acordo, polo que sexa. Pero nós o que non permitimos, por eso sempre hai un moderador arriba, neste caso son eu ou a persoa que este ali, que non lle permite que den a conferencia desde abaixo, porque ali iba xente, sobre todo no primeiro dos congresos, que eu por mala sorte tuve que estar en México cando o Mundial de Fútbol, pois que empezaban a dar a conferencia desde abaixo para facerse notar, ou sea, se iban colocándose, buscando vender un produto ao traverso de unos profesionais de prestigio que eran os que estaban arriba. E daquela se decía, oiga, mire, un momentinho, señor, concreto vostede a pregunta, ten algo que preguntar ou vai darnos usted unha conferencia? Pois mira ti por onde, tan pronto empezamos a ir colocando esa xente. O ano pasado, moita dela xa non veu. Este ano, eu casi xuraría que casi non hai ningún desos que estén ali abaixo para, como que indía, aproveitar a súa oportunidade de lanzamento. Eso pasou tamén no congresos de parapsicología, con Robati, Argumosa, no ano de 76, 77, nos europeos, en un deles que hubo sempre, aí parece a máis que isto pode ser tamén cousas de meigas, non? Porque Sí, home, conectados, non? Sí. Psíquicamente entre elos, cando van a un sitio parece que van todos, parecen unhas formigas, non? Que se poden transmitir. Hai un tema que eu non quería esquecer, que era o de que a maxia branca, a maxia verde, a maxia negra, que onte falaba deso o señor Moscovi, sí. Pero antes quería facerles a vostedes outra pregunta. Que pasa con eso do mal de ollo, de levantar a paletía, todas esas cousas que están tan arraigadas aínda hoxe na zona rural? É dicir, eu, perdonen que faga referencia a un dato personal, pero eu acórdome de pequena, eu tiña un irmão
que, bueno, que andaba todo el día con allos no bolsillo, porque, bueno, decían que querían botar o mal de ollo e tal, entonces, para solucionar aquelo, o pobre rapaz todo o día con allos no bolsillo, Allos bueno, machos, un olor a allo que era horrible aquelo, ¿no? machos, Entonces, ¿qué pasa? ¿Qué é eso do mal de ollo? ¿Qué hai de verdad? ¿Qué hai de mentira? ¿Cómo está tan arraigado aquí? Os galegos estamos especialmente predispostos para esta serie de cousas, o... Bueno, pues aí se mestura todo, San Andrés de Teixido vai de morto e que non vai de vivo, vou levantar a paletilla, bueno, que pasa con todas estas cousas? Xa falamos un poquinho antes, coido, Sí. Eu penso do que é algo tema ancestral. do mal de ollo. É un caso ancestral, falemos hoxe a tarde na conferencia precisamente da influencia do ambiente, do medio ambiente, da cultura, das lendas, de todo o que relaciona e influencia na mente e inclusive no inconsciente colectivo. Sí, tamén, claro. Hai imaxes arquetípicas, disto xa falou muitísimo un gran psicoanalista e psicólogo que eu admiro moito, que é o suizo, o fallecido Jung, Carl Gustav Jung, e ese falaba moito destos, inclusive era un enamorado tamén das botaduras de cartas, da cartomancia e tal. Eu coido, repito, que está por unha parte o que é a influencia cultural, social, que non elimina a posibilidade de ter, evidentemente, ese poder, que quería matizar antes de darlle paso aquí a Fernando, que sé que ten algunha cousa importante que dicir, que era o seguinte, que os poderes, chamémoslle sobrenaturais, máxicos, etc., ou paranormais, como di a ciencia, pódense tamén estimular según a tradición, por iso hai a veces dentro do claustro materno, por iso había a veces unha tradición familiar. Hai unha tradición familiar. Se a avoa era meiga, pois ten que sair tal, é dicir, inclusive isto das 7 xeneracións, que sai os números 7 numerolóxico, é dicir, hai unha mestura, Sí, unha pero pode ser, predisposición efectivamente, xenética. hai unha predisposición xenética, que hai un investigador que xa fala de os psigenes, é dicir, o xen paranormal e tal, que é máis importante, máis serio do que parece. E outra das limitacións do fenómeno paranormal que antes tocábamos é tamén que non se pode repetir a voluntade. Entón, moitas veces, a falta de honestidade de estas persoas que realmente están dotadas, en un momento dado, pois teñen que decir, nos, ahora, eu non podo realmente, pois, adivinar isto que me preguntas, ou non podo realizar esta ou determinada facultad. Sí, eu sobre eso quería dicir unha cousa, perdona, é unha breviña interrupción. É que ayer, por exemplo, houve xente que preguntou, e preguntáballe a González Reboredo, si esa situación a xente a ten permanentemente, se dou unha explicación, parece que a xente non entendía demasiado ben. A min coido que hai un exemplo, polo menos para min clarificador, é que, salvo os santos que eu seipa, nadie está en estado permanente de gracia, por decirlo así. Pois eso é o mesmo, ou sea, que ven a ser o que ti dis, non se pode repetir precisamente por eso, porque ti non tes as condicións sempre a disposición. E vou dicirche algo máis. Unha compañera túa chamounos de Madrid, que quería vir a facer aquí un programa especial, que da televisión española. Sí. E me dixen que viñera, pero quería que garantizar unha cousa que na seriedade deste congreso non podíamos facelo, e era que vos, os especialistas, fixerades determinada serie de cousas como se puderan ser provocadas no momento que un lle dá a gana. E eu dixen, mira, non creo que ningún se presta a isto. Eso non quer decir que non se fagan, pois, toda a cousa, clase de cousas que se poden facer xa no momento, como pode ser coa de Lacano, ou pois se faga unha sesión de cartas, ou que se faga unha sesión de espiritismo, ou que se faga o xogo da Ouija, ou que se fagan cousas desas que sí poden facerse sobre a marcha. Pero outro tipo de cousas que xurden espontaneamente, e que, como ben di Madalena, non se poden repetir, pois tampouco, igual que non se poden repetir, tampouco se poden provocar así espontaneamente. Señor Moscovic, reivindica vostede seriedade, pero eu reivindico ahora máis brevedade, porque estamos xa no último tempo desta tertulia, e aínda hai moitas preguntas. Señor Moscovic, a ver, explique un pouco a ponencia de onte. Que é a maxia branca, a maxia verde, a maxia negra, a ver. Bueno, a maxia en conxunto xa dixemos antes o que era, dentro da maxia existe a que máis coñecidas, as dúas grandes ramas que son a blanca e a negra, que tamén se dixen antes, vamos a chamarlle a blanca a boa e a negra a mala, para non perdernos en moitas disquisicións. Logo hai outras clases de maxia que son moi, sin darse conta, a xente as practica moito, que son a simpática e a contagiosa. A contagiosa é aquela que se cree, como decíamos antes, quero recordar, que utilizando unha cousa que estuvera próxima a outra persoa vai conseguirse algo respecto a ela. E logo a simpática, pois é aquela que trata de imitar, por exemplo, nun pobo, nunha tribu, e pensan que para que chova, pois baten moi forte os tambores, fan correr a agua, e iso vai a provocar a chuvia. A veces, eu penso que a veces
sona a flauta por casualidade e pensan que milagro o feiticeiro bueno, o sumo, non? Ou como, por exemplo, pois cando queren ter caza, porque hai que ter en conta que son as bases fundamentais da súa vida, daqueles plantexan temas así moi simples, non? Pois para ter caza, pois eles representan unha estea de caza e pensan que desa maneira pois xa se está producindo, van a ser os fados favorables para que efectivamente ocurra iso. Estas son dúas maxas. E logo quedan as outras máis curiosas, polo menos que lle chaman a atención a xente, isto de verde e vermella, verde e rosa. A verde, non? Para os amores, ou non sei. Exacto, pois a verde precisamente é esa que trata máis en profundidade o tema do amor. O tema de como conquerir unha muller, ou un home, por suposto, de como mantelo, que é máis difícil de por vida, de como conquerir pois, que ese home e esa muller sean fieles toda a vida, etcétera, etcétera. O que falábamos do caso de machacar pois, o polviño dun corno de cervo, e metelo pois, de alguma maneira próximo ao home ou a muller que quer que se leve, para que nunca deixe de pensar, nunca lle fa unha trastada. Eu sempre digo, o malo é que se o corno sai retorcido, igual pois aumenta de tamaño. Pero o que non cabe dúbida é que hai moitas e moitísimas cousas. E logo hai unha cousa moi curiosa aí en eso, que eso sí que é bonito, que pasa que, como ti ben di, estamos xa cortos de tempo, sí. E é os aspectos externos da xente. Cando un pode xulgar que unha persoa é máis ou menos, pois por a cor do pelo, pola forma de telo, pola nariz, hasta polas nalgas ou polas cachas, digamos así, un pouco máis vulgarmente, pois parece ser que non falla. Home, eu sempre que o digo, por exemplo, os ollos altos e tal, xa se empezan a mirar uns para outros, a ver como teñen os ollos, a ver como teñen. Pero é un tratado moi curioso, e din que funciona. Ora, hai algunhas recetas que son prácticamente inviables, porque decir que para enamorar unha persoa, pois hai que empezar por ter unos bichos que ao mellor non abundan, como poden ser os murciélagos, Madre mía, poden ser... difícil, difícil. Claro. Bueno, temos, estánme a decir o realizador que temos solo 2 minutos, entonces eu quería facer unhas últimas preguntas aos tres. Fernando Madalena, vostede iría que lle botaran as cartas? Bueno, yo previamente trataría de analizar a persoa que me iba a botar esas cartas, de informarme ben se é unha persoa honesta, se é unha persoa dotada de experiencia, en fin, rodearme de testimuñas que me confirmasen a validez de esa echadora de cartas. Porque vostede sabe que incluso o señor Reagan, que parece ser que ten aí uns asesores que lle botan as cartas e para decisións importantes e tal, non? E vostede, señor Ackerman, iría que lle botaran as cartas ou non? Eu sí, de feito que xa fun, en parte por investigar, pero non para que me den luz, non? Para un problema determinado. Eu coido que o que non hai que perder é a individualidade da mente. A individualidade e, sobre todo, o que é o propio autocontrol. Entón, según a mensaxe que leve esa botadura de cartas, se me din a mí, eu tiven no meu centro fai 11 anos a un rapaz que lle dixeron que iba a morrer nunha época, en un tempo, é certo, xa falamos desto en outra ocasión, que iba a morrer pois nunha data determinada. Claro, o rapaz unha semana antes estaba morto de medo, porque tivemos que facerlle unha terapia psicolóxica para... Perdón, señor Ackerman, estáme a decir que non temos máis tempo e temos que cortar porque o tempo en televisión manda. Gracias pola súa presencia hoxe aquí no programa. Ben, pois, votamos porque haxa máis seriedade en todos estes complicados temas. Moitas gracias pola súa presencia. E imos a dedicarlles esta música que vostedes van a escoitar de seguido porque o realizador decía que iba de Drácula, unha cousa non sei. Imos a ver que pasa. Mariño Ferro sobre o diaño e os seus símbolos. Segundo Mariño Ferro, o diaño e as bruxas son os símbolos sociais do mal e están aínda moi presentes en Galicia porque se conserva a cultura tradicional. A máis, dixo, fanse especialmente patentes en épocas de crise social como a que se vive hoxe en día. Entre os asistentes a este congreso houbo curandeiros, adiviñadores e outros profesionais das técnicas curativas, pero a meirande parte do público foron curiosos. O demo preséntase, como todo galego sabe, con cornos, con luz nos ollos, con moito pelo, con mal cheiro, en forma de animais determinados como cabra ou gato. O interesante desto é que todo eso ten o seu significado, o sea, o que
temos que facer hoxe para falar seriamente do demo como personaxe serio que é o demo, non? Porque representa o mal e o mal é un problema en calquer sociedade, é entender por que todo isto, entender por que os cornos, por que a luz, por que o mal pelo, o pelo sucio, por exemplo. Houbo uns séculos nos que a sociedade estaba desequilibrada, o pasado xa non valía, pero o presente ainda non estaba ben elaborado. Entón, nesos momentos de crise social, o mal é máis forte, e polo tanto a figura do demo e das bruxas son máis palpables. O mesmo pasa hoxe, non tanto porque o cambio que estamos sufrindo hoxe non é tan importante como no inicio da Edad Moderna, pero é un cambio importante. Nese sentido, a bruxería e a figura do demo é importante tamén. De aí o satanismo, o interés, como se ve neste congreso, polo demo e pola bruxería e todo isto, non? ¿Usted por qué ven a este congreso? Bueno, porque me gustan estas cosas. Todo lo que sea esoterismo y me gusta. Siento mucha curiosidad ante estas cosas. Me gustan mucho todos estos temas, pero no tengo vinculación con nada, o sea, simplemente por curiosidad. Yo trabajo de esto, precisamente, de curaciones y todo esto. ¿Y usted cobra por eso? Sí, algo sí, poquito. ¿Pero establece tarifa o no? Bueno, mira, a veces les digo lo que me quieran dar, pero según veas la cosa, porque ya hay muchos aprovechados en estas cosas. Porque yo tengo que también ponerle algo al santo, porque no es todo para mí. Que yo pongo flores a Nuestro Señor en la iglesia y voy a rezar y hago todo.